Oficina Agraria Virtual é unha nova canle de atención web aos gandeiros, agricultores e outros axentes do sector agrario, dende a que facer directamente consultas e trámites de obrigado cumprimento dunha forma fácil, rápida e cómoda. En materia de gandeiría, a OAV ofrece a posibilidade de realizar consultas, xa sexa de explotacións, censo, reses, etc., ou diferentes trámites, como cambio de datos persoais, altas por nacemento, declaracións de censo, etc. Que permite isto? Unha axilidade moito maior dos trámites, e operacións que antes requerían dun movimento, dun esforzo adicional, ahora fanse directamente por internet desta casa. Os gandeiros interesados poden acceder á oficina virtual na páxina web da Consellería do Medio Rural. Poden, pois, identificar o gando dende calquera punto con conexión a internet, ou se o prefiren, tamén comunicar os datos por teléfono chamando ao 012.